O alumnado de sexto fixemos esta montaxe teatral para o 25 de novembro, unha obra de marionetas chamada As Favas da Liberdade. A autora é a profe Chelo, e máis nós. Empezamos diseñando e fabricando os decorados. Para as marionetas utilizamos as nosas bonecas. Ensaiamos nos recreos e estreamos o 25 de novembro. Con esta obra queremos denunciar unha forma de maltrato ás mulleres e aos nenos, ao matrimonio concertado que aínda se practica en moitos países. Van a interpretar unha obra con tendencia de xénero que se chama As Favas da Liberdade. Fai moitos anos, no noso pobo vivía unha rapaza chamada Violeta. Violeta. Vivía nunha casa na praza do pobo, rodeada de xardín e chea de flores de todas as cores. Os pais da rapaza pasaban o día de festa sin traballar e preocuparse polos cartos, pensando que nunca se acabarían. Pero que ben o pasamos no baile do Duque. Sí, foi moi divertido. Agora fagamos outro no noso parto. Invitaremos a moita xente. Canto me gusta bailar e pasalo ben, meu amor. Tirariraro, tirariraro, tirarirarari, Filha querida, vamos celebrar outra festa. Terás que facer un vestido novo e uns zapatos de cristal. No banquete serviremos 10 platos de carne e 5 postres. E moito, moito viño. E moita música. Nada de gaitas e mungueiras, vals e rigodóns. Estarás contenta. Dirán os máis ricos da Mariña. Vilanova vai parecer o Pazo Real. Mi madriña, canto colesterol. Eu non quero outro vestido. Vaime para o que teño. Poume, que me tes mareada. Non hai que alente nesa xuventude. Pois eu si que me vou facer un vestido. A diferencia de moitas rapazas ricas, a Violeta non interesaban os luxos nin os banquetes. A súa verdadeira pasión era a agricultura. E vai! Pasaba horas no pasto, cuidando das súas plantas e aprendendo sobre as maravillas da terra. Encantáballe ver como as sementes se convertían en flores brillantes e deliciosos vegetais. Querido Ramón, mira que leitugas e que pimentos. Non os hai mellores en todo o val. Señorita Violeta, este non é traballo para vostede. Por que non vai coller un cesto de flores e me deixa a min as cousas da horta? Isto é o que me gusta facer. Sabes, Ramón, outro día li nunha revista que había uns coches especiais para traballar a terra. Chámanse tractores. Quen me dera un? Sería o máis feliz de Lourenzá. Non digo que dentro de 100 anos. Quen sabe? Direi ao meu pai que chama a administradora e que compre un, en vez de tanto vestido. Bam, bam, bam. Pero non temos cartos para todo isto. Está vostede na ruína. Apenas que quedan cartos para seguir vivindo. Aforrando moito, poderá aguantar un ano. Despois, a pedir na porta do mosteiro. Pero que me dis? Eu son un home moi rico. É imposible. Ai! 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 Pero que te pasa? Oes os teus berros por todo a paso. Estamos arruinados. Acabouse a boa vida. Adeus bailes. Adeus días. Adeus balnearios pequenos. Poden casar a Violeta con un home de Mondoñedo que ten moitos cartos e quere ser marqués. Que lle parece? Perfecto, seguro que Violeta está encantada. Antes de ser pobre, terá que sacrificarse, digo eu.
El mesmo día, antes de cear, os marqueses deron a nova a Violeta. Non, eu non me caso cun home que non coñeco de nada. Son unha muller moi capaz de traballar. Traballar, pero ti toleaste. Ti és a marquesa de Lourenzán. É que vas facer vender nada no mercado, pero se ti non sabes facer nada, a mellor forma de ajudar a tua familia é casarte. Iso é o que vas facer. Iso é unha orden, para iso non teu pai e mando eu. Merqueístas se meten de favas. Imos plantalas nas nosas